Muros forma parte xa dos 15 concellos en toda Galicia recoñecidos coa bandeira verde, un distintivo que premia as boas prácticas ambientais e de protección e conservación da paisaxe. Esta mañá a alcaldesa Inés Monteagudo e o director do Instituto de Estudos do Territorio, Enrique Salvador, procedían ao izado deste distintivo, que xa loce na fachada da Casa Consistorial. Muros, con un bo facer demostrado con diversas accións durante estes últimos anos, pues, bueno, foi merecedor a xulgar polo jurado que avaliou todas estas solicitudes, bueno, pues merecedora deste galardón que, bueno, que a Xunta pues, ten a ver recoñecer pues, todos aqueles concellos que, insisto, pues traballan en favor do medio ambiente, dos valores paisaxísticos, dos valores naturales, do cuidado polo medio ambiente, da divulgación dos valores medioambientais. Pola súa banda, a rexedora sinalou que o distintivo supón un aliciente para o concello, para seguir traballando nos ámbitos da valorización do territorio e da paisaxe. O galardón recoñece un traballo que se leva facendo durante os últimos 5 anos, creo que é. Entonces, bueno, hai que facer pues, un montón de documentación acreditando as accións que se fixeron que repercuten en melloras medioambientais e paisaxísticas e no cuidado, bueno, pues, tamén dos valores culturais. Por suposto, supón un aliciente, como digo, pues, para seguir, como ben dixo o director, é un galardón que dura, bueno, pues, durante un ano tes este recoñecemento, tamén che dá acceso, entendo, a outras vías de financiación para actividades e iniciativas de carácter medioambiental, pero é un aliciente para seguir traballando e para poder seguir, pues, que este galardón siga podendo ostentarse aquí na nosa vila. Xunto con Muros, a bandeira verde de Galicia, creada no ano 2020, foille concedida tamén este ano a Ribeira, que a recibe por primeira vez, e por todos son, que é tamén un dos 9 concellos en toda a comunidade que repiten por segundo ano consecutivo este distintivo.